en valor por, dende logo, defender e rehabilitar o noso patrimonio artístico, o noso patrimonio arquitectónico. O antigo cuartel de San Fernando está situado aos pés da porta da muralla que leva o seu mesmo nome, foi construído en 1780 e un valioso exemplo da arquitectura neoclásica civil en Galicia. Ten valores históricos e constructivos que, dende logo, fano merecedor da súa declaración de BIC, Ben de Interese Cultural, como así é na actualidade, non? En febreiro do ano 2008 firmouse un convenio de colaboración entre o Concello, a COTOP, o Instituto Galego da Vivenda e Solo e a Consellería de Cultura e Deporte para a construción dun auditorio. No ano 2008, o cuartel de San Fernando irá ser un impresionante auditorio cunha cúpula de cristal de medidas e de dimensións importantes, pero sufriu un informe desfavorable por parte da UNESCO, do ICOMOS, e, polo tanto, esa idea tuvo que ser desbotada. Logo, tiña que esperar por o seu auditorio, que na actualidade está sendo construído, está en vías de ser rematado, en o que se están investir prácticamente 18 millóns de euros cunhas dimensións e un investimento e mantemento que vai a ser, dende logo, moi importante. En setembro de 2009, avanzamos no tempo, a Xunta de Goberno Local do Concello de Lugo cedeu o edificio, o cuartel de San Fernando, a Xunta de Galicia e anunciouse de xeito inmediato a construción dun museo, o Museo da Romanización. Pouco máis tarde, xullo de 2011, o Conselleiro de Cultura anunciou un investimento de 10 millóns de euros para a rehabilitación do cuartel de San Fernando como centro de interpretación e museo da romanización. Posteriormente, en comparecencia parlamentaria, o director xeral de Patrimonio anunciaba a adxudicación das obras para o segundo trimestre do 2012. Todas esas promesas, como sabemos hoxe, quedaron en nada, quedaron en fume. Polo tanto, chegados a este punto, é sabido que a posición da Alternativa Galega de Esquerdas, neste sentido, non é contraria a que no cuartel de San Fernando se inician as obras para a construción dun museo da romanización. Pero certo é que en Lugo se construiu un importante museo, o Museo Histórico, o Museo Interactivo da Historia, coñecido como o MIL, cun coste superior aos 10 millóns de euros, un continente cultural na actualidade sen contidos, cun número de visitantes diario que, dende logo, non é digno do investimento realizado, aproximadamente 23 visitantes diarios, e que, dende logo, nun contexto como o actual no que estamos, de crise importante, onde os servicios básicos á cidadanía están sendo cuestionados, non nos parece que, despois de construir un museo recentemente cun valor de 10 millóns de euros, fagamos ahora outro novo museo coa inversión que eso supón. Pero ben, decíamos, nós non queremos ser un atranco para unha decisión asumida polo goberno e asumido tamén polo Concello, polos grupos con representación no Concello. Dende o noso punto de vista, o cuartel de San Fernando podría ser aproveitada para a construción dun centro educativo. Esta sí é unha prioridade para a cidadanía. Solo hai un centro público de ensino en todo a zona centro de Lugo, dentro de murallas. E, polo tanto, é necesaria a construción dun novo centro educativo. O cuartel de San Fernando, polas súas dimensión, polas súas características, polos seus patios interiores, podería ser perfectamente un centro educativo. O único centro educativo que hai na zona centro de Lugo é un centro que non reúne as condicións pedagóxicas e educativas para impartir a docencia. É un centro pequeno que se oferta 13 plazas por línea, perdón, que non ten servicio de comedor, que non ten patio cunhas dimensións mínimas aceptables, e esta sí sería unha prioridade. Creemos que, chegado a este punto, é necesario que tanto o goberno do Concello de Lugo como o goberno autonómico se plantee ten esta posibilidade. Dito isto, aportada esta visión, nos imos a votar a favor desta iniciativa, porque non queremos ser un atranco, e se esa decisión, se ese compromiso é firme, debe de sair adiante e debe de cumprir ese compromiso acarado coa cidadanía de Lugo. Máis nada, moitas gracias.